Que é o que máis te gusta de Ourense? Pois o que máis me gusta de Ourense é a xente, a ter a familia preto e poder facer vida con eles e velos a cotío. Tamén a oferta cultural que temos aquí, a cercanía de todo para poder arrancar diferentes actividades. E a diferencia que atopas entre Galicia e Canarias? Pois a diferencia máis grande e máis notoria hoxe é o clima. A verdade é que ali o clima é moito máis estable e non se pode negar que é conocido como Caribe español, pero tamén hai moitas similitudes, a verdade, quitando o pan é moito mellor aquí. Pois tamén teñen moito gusto pola verbena, a festa, o mantero, o enxebre, aínda que a cultura sexa moi diferente, si teñen ese gusto por manter as costumes, cousa que me encanta de ali, e moito gusto polo carnaval, eso faime sentir como na casa.